E seguimos traballando no programa de impulso democrático coa aprobación dunha das súas principais leis, refírome ao proxecto de lei de transparencia e bo goberno. Este ambicioso proxecto ten tres obxectivos fundamentais. O primeiro, garantir a accesibilidade a información pública por parte dos, dos ciudadanos de Galicia. Segundo, ampliar o control público das incompatibilidades dos altos cargos. E, por último, regular o traspaso de poderes entre un goberno saínte e outro entrante. Regularlo por lei e, en consecuencia, que os gobernos saiban que teñen que trasladar como teñen que trasladar cales son os seus contidos baixo a amenaza de incumplir unha lei no caso de que non o fagan. A lei de transparencia, na nosa opinión, nos sitúa a cabeza das administracións públicas no que respecta a transparencia e o libre acceso á información da administración pública en Galicia vai máis alá da lei en vigor que hai neste momento na comunidade autónoma e vai máis alá en determinados preceptos a lei básica do Estado.